Historias en movemento, cine na nosa voz. Pontevedra é feroz. E ti? Bo día, estamos aquí e somos Inaya Ali e Sara Llegue, do IES a Xunqueira 1, e este é o terceiro podcast de Ouveo Feroz. Temos a sorte e orgullo de poder entrevistar hoxe con nós a Sonia Méndez, actriz, guionista e directora de cinema. Hoxe falamos con ela do filme As Neves. Agora gustaríanos facerche unhas preguntas sobre este tema. Por que decidiches centrarte no tema da ansiedade adolescente, o alcohol e as drogas para facer As Neves? Bueno, pois porque tiña moitas ganas de facer unha peli, un relato audiovisual que retratase un pouco a adolescencia dunha maneira menos sofisticada, como se ve nas series americanas que vedes e tal, que parece todo super divertido e fantástico. Pensaba que a adolescencia tamén era unha etapa na que había moitos medos, moitas inquietudes, en calquera época, na miña, na vosa, en calquera. E tamén quería facer unha película cun retrato adolescente en galego, para xeracións galegas, porque tiña como unha especie de... Penso que temos unha débeda con vos que non existe prácticamente ningún relato audiovisual en Galicia que estea dirixido ou no que os protagonistas se xades as xeracións máis, bueno, pues máis novas. Entón, tiña moitas ganas de falar diso. Pero bueno, o sea, sí está o tema do alcohol, das drogas, etc. Pero realmente o que estamos facendo un pouco é un retrato, bueno, dun momento vital destes rapaces e do que lles pasa pola cabeza. Na Galicia hai moitos sitios chamados As Neves. E As Neves é un sitio real? Como se chama na realidade? Pois mira, As Neves é un título que pertence á ficción. É certo que en Galicia sí que existe outro As Neves, que está en Pontevedra, por certo, pero nos rodamos na provincia de Lugo nunha vila que se chama Fonsagrada, que está arriba da montaña, onde neva, e onde tamén hai moitas posibilidades de quedarse un pouco incomunicado, un sitio fermosísimo, e puxémoslle de título As Neves porque estábamos facendo un lugar da ficción, un sitio que poida existir en calquera parte. Entón, non era por poñerlle nome de outro sitio que xa existía, sino por titulala dunha maneira que pudise facer que ese sitio existise, pero na nosa imaginación. Na película non deixas moi claro por que morreu Paula. Poderías concretarnos con exactitude a motivo da discusión entre Paula e Manu? Mira, eu penso que é moi interesante cando nos filmes ou nos libros, o que sexa, pero nas pelis hai espacios onde non se resolve todo, porque así o espectador, a espectadora pode resolver na súa cabeza da maneira que considere, e iso xera debate e pensamento e reflexión. Hai películas que son para ver e que che entren por un ollo, te saen polo outro e o pasas ben e xa está e non te acordas nunca máis, e outras que implican reflexión, e para que esa reflexión ten que haber un pouco de ocos polo medio, non? Entón, ti que pensas que lle pasou a Paula? A ver. Pois que tivo unha discusión moi gorda con Manu e que, bueno, pois que foi a chorar ao bosque e que lle pillou a nevada e entonces que quedou xa conxelada. Pois efectivamente. Efectivamente, non é tan importante ver o que lle pasa a Paula, sino as consecuencias do que lle pasa a Paula, que é do que vai a película, non? Entón, realmente, pois puido pasar eso, puido pasar que tiveran unha bronca, que ela tivo mala sorte porque se non chegara un temporal non lle pasaría nada, pero bueno, iba perxudicada, iba triste, chegou o temporal e ninguén lle fixo nada, pero todos teñen algo que ver co que lle pasou. Que tiña que ver a cicatriz de Manu coa película? Eso é un... Ti que pensas que ten que ver? A ver, contame. Pois Que lle puido pasar? Non teño ni idea. Pois calquera cousa, é dicir, é unha maneira de introducir no guión elementos de extrañeza no espectador, que tamén me gusta moito. É dicir, que non están respondidos, pero pode pasar de calquera cousa, como tamén iba un pouco mal, pois o mellor indo pa casa tropezouse e fixose dano, non? E logo el utiliza ou pensa que todas esas cousas vai unindo as pezas do puzzle e vai nos unindo mal, porque di, pois se teño esta ferida, pois se teño capacidade de ser violento, pois se discutín con ela, pois se non axudei, pois eu lle fixen algo. E non é verdad, pero que ás veces unimos as pezas mal. Pudolle pasar calquera cousa. Cal foi a inspiración para facer As Neves? Pois mira, hai un director, hai un cinema que eu vin cando era adolescente nos 90,
bueno, xa menos adolescente, porque xa foi nos 2000 e tal, dun director que se chama Gus Van Sant, que facía unhas películas adolescentes que a mí me gustaba moito, con protagonistas adolescentes. Ten dous en concreto que a mí me marcaron moito. Unha é Paranoid Park, que me gustou moitísimo esa película, e outra é Elephant, que é unha película que foi moi importante no seu momento, e me interesaba moito como retrataba entón o mundo adolescente. Entón aí sí que hai bastante inspiración, pero despois a inspiración está nas ganas de contar a historia realmente. Eu fago un festival en Carballo dende fai 12 anos de contidos digitais, 11 anos, este ano será a 12ª edición, entón estou moi en contacto, ou sempre estive moi en contacto con xente da vosa idade, un pouco máis maiores, e co mundo un pouco das redes sociais, do mundo digital, etc. Entón aí tiña como varios puntos, pero a inspiración cinematográfica creo que Gus Van Sant é un referente importante. Agora, Inaya, vaiche facer un par de preguntas sobre o teu traballo. Imos aló. Por que decidiches traballar no mundo do cine? Pois mira, todo me foi levando... Eu dende moi pequena, dende moi nova, xa sabía que quería ser actriz. Cando iba, é que non sei o equivalente, pero é quinto de GB, é que non sei o equivalente, o sea, é un desastre. Pero cando era moi noviña, empecé a facer teatro aquí en Pontevedra, precisamente, e despois, cando me fun a estudiar a Santiago, empecé a facer interpretación, empecé a traballar en series da Tele de Galicia, e despois rapidamente, porque a mí me gustaba moito escribir historias, me gustaba moito o cinema, había moitas pelis xa de rapaciña, pois me din conta que o que me molaba estaba no outro lado, que era escribir e dirixir, unir todas esas pezas, e fume cambiando, pero é verdade que sí que sempre tive en vocación. É moi difícil atopar actores e actrices que realmente se metan no seu papel? Pois mira, estes rapaces e rapazas que eu creo que están moi ben na película, houve que facer un casting moi importante que se fixo por todas partes, tamén aquí en Pontevedra, e despois unha vez atopamos os rapaces e rapazas e traballar moito con eles, porque son todos noveis, a excepción de David, todos eran ao primeiro que facían, e despois o que se trata de traballar con eles e de dirixilos. Entón, isto tamén é unha responsabilidade da directora, que saia ben. Xa tes planeado un traballo para o futuro? Teño un par de cousas na cabeza, pero son camiños moi longos, e non sei que vai a pasar, pero un dos traballos ten que ver co fútbol feminino, unha historia dun equipo de nenas, de rapazas que xogan o fútbol, empezan a xogar o fútbol nos anos 70 nun colexio da Coruña, unha historia moi chula basada en feitos reais, e despois unha película que fala dunha historia de amor entre dúas persoas xa de idade bastante adulta. Cal é a principal dificultade de ser unha muller no mundo do cine? Bueno, nunca tivemos exactamente as mesmas oportunidades que eles, non? Pero como en calquera, en moitos outros sectores. Entón, eu nunca me plantexei que houvese algún problema polo feito de ser muller ata que empecé a facerme maior. Cando empecé a facerme maior, empecé a sentir que sí que existía ese teito de cristal, que me costaba moito máis sacar adiante os proxectos, que se confiaba máis o mellor en compañeiros que tiñan menos experiencia que a min e se lle daba oportunidade de dirixir e a min non. Entón aí empecé a darme conta de que sí que existían esas diferencias, pero bueno, agora mesmo estamos no camiño de intentar a igualdade, da batalla, de non dar un paso atrás. Hai moitísimas, vos seguramente saberedes decir nomes de mulleres directoras, cando eu tiña vosa idade non sabíamos decir nomes de mulleres directoras, nin sequera nos plantexábamos que non había mulleres directoras ou que non se coñecían, e agora, pero non solamente no cine, senón en moitísimas outras artes, estáse indo polo camiño de igualdade. Queda moito por facer, Poderías contarnos algunha anécdota de algún rodaxe? Que tipo de anécdota? A ver, que che gustaría... Algunha graciosa ou algo? Algunha graciosa, ai mi má. Algunha graciosa. A ver, non sei que... Nos nas rodaxes pasámolo moi ben sempre, a verdade. Nas rodaxes pasámolo moi ben, e na rodaxe de As Neves pasámolo moi ben, a pesar de que pasamos moito frío, etcétera. Pero mira, vouche contar unha anécdota graciosa ou algo que a mí me quedou grabado dunha rodaxe, que eu cando fixemos unha serie web fai moitos anos, no 2010, 2011, que se chamaba Angélica e Roberta, que está colgada en YouTube, que foi un traballo moi gamberro que fixemos con compañeros de audiovisual, e fixemos un capítulo especial, porque facíamolo por pasalo ben e tal, que se chamaba Maldito Ruso, siempre son ellos, e pasámolo tan ben, e foi tan divertido que non pudemos rodar durante toda unha mañán todas as tomas se cortaron por risas de alguén do equipo. Non houve maneira de rodar.
estaba Xulio Abonjo facendo un papel moi divertido, e foi imposible rodar, e nunca me esquecerei dese día porque era, o sea, risa sin parar. Se che parece, Sara e eu facémosche unha rolda de preguntas rápidas. Actor co que che gustaría traballar? Actor co que me gustaría traballar. Pois mira, con Morris. E unha actriz? E actriz, pois unha actriz coa que non traballei todavía é con María Vázquez. A túa película favorita? Esa pregunta é moi complicada. Hai moitas películas favoritas e depende da época na que me pilles, vouche dicir unha ou outra. Hai unha película que sempre me gustou moito, que é Jules and Jim, de Truffaut, pero hai moitísimas outras pelis que me molan, o sea, moitísimas. É moi difícil responder esa pregunta. Gústame moitísimo o cine de Agnès Varda. Eu diría todas as pelis de Agnès Varda. E unha serie que che guste moito? Pois a min gústame moito Twin Peaks. Que tipo de películas vías cando tiñas a nosa idade? Pois mira, había as pelis que se podían, porque cando tiña a vosa idade, aquí, por exemplo, eu cando tiña a vosa idade vivía en Pontevedra e había 3 cines grandes. Ainda non había filcines, había 3 cines grandes que eran o Victoria, o Gombiz e o Malvar. Entón víase moito cinema familiar, porque ti para ir ao cine cando eras rapaciña, pois tiñas que ir cos teus pais, non? Entón eu vi moito cinema familiar, pois vin as películas de Spielberg, Gremlins e todas aquelas pelis que de Joe Dante e tal que me gustaron moito e que eran acontecementos, non? Para nós, porque íbamos en familia, había colas para entrar no cine, era increíble. E despois vin moito cine de Almodóvar tamén no cinema, e era moi difícil tamén ir a ver películas que non podías entrar a ver porque eras menor. Entón eu lembrome de ir a ver pelis que non se podían ver, entrando un pouco así de achante e tal, pero sobre todo lembro esas películas familiares de velas cos meus pais e facer cola no cine para entrar a velas, e lembrome moi ben deses momentos que eran acontecementos increíbles. Cal é o teu libro favorito? Cal é o meu libro favorito? Teño moitos libros favoritos. É que é unha pregunta moi difícil, Pois mira, eu da vosa idade, máis nova da vosa idade, gustábame moito A historia interminable. Moitísimo. O sea, non sei agora se o leo, se me volvería a gustar, pero disfruteino moitísimo. E lino moi nova. E agora mesmo é que teño moitos libros favoritos e moitos cómics favoritos, non sabería decir un. Hai un libro que me gustou moito, que lín moitas veces, de Barico, que se titula City. E ese libro é un dos que teño máis estropeados na estantería porque o lín moitas veces, sí. Xénero de libros que che guste moito? Gústame un pouco de todo, O sea, son capaz de ler ciencia ficción, realismo, e tamén me gusta moito ensayo. Leo moito ensayo tamén e me gusta moito cómic. E a túa viaxe soñada? Pois a miña viaxe soñada, aínda que a cousa está bastante chungui agora, sería cruzar Estados Unidos en coche, sí. Se non traballases no mundo do cine, que profesión adoptarías? Unha boa pregunta. Pois, que faría? Arqueoloxía. Mira, tes algunha cantante favorita? Teño artistas favoritos, sí. Eu son moi dos Beatles. Gústame moito, eu que sei, que escoito moita música distinta, non da que escoitades vos, a verdade, son bastante old school. Pois eu que sei, PJ Harvey, unha tía que me mola moito, Pichis, outra tía que me mola moito, e que hai moitas cantantes que me gustan, pero son bastante old school, son cosas un pouco antiguas, sí. A min gustaríame ser actriz, que consellos me darías? Pois mira, que leas moito, que vexas moitas pelis, que leas moito, que vayas a ver museos, que observes a vida, que estés máis na realidade que nas redes sociais. E formación. E formarse. E unha cousa ser actriz e outra cousa ser famosa. Son cosas distintas. Bueno, pois moitas grazas por vir. Que é todo un honor terte na radio do instituto. E bueno.
Pois, Para min tamén é un honor, estar falando con vos, que ao final sodes o... Que vos pareceu a película? A ver. A verdade é que a película esteve bastante chula e ademais eu nunca vira unha película así que contase unha historia de persoas como nós que estamos atravesando unha idade bastante difícil. Películas que mostraran desde un punto de vista tan real. Pois eso é o máis satisfactorio para min, porque para eso facemos as películas. Pois a mí gustaronme moito todos os personaxes, gustaríame dicir un favorito, pois sí, gustoume moito. Non tes un favorito? No, Gustouche a pandilla? sí. E vos sentistes identificadas cos rapaces? Non co que fan, que son cosas que poden pasar ou non, pero sí como son. Máis ou menos, creo que sí, sí. Sí, a verdade é que eu sí. Eu, por exemplo, representábame moito coa rapaza esta, que penso que se chamaba Lucía, bueno, xa vi unha película fai bastante tempo, que se chamaba, que era así moi boiña, moi riquiña, e que estudaba moito. Bueno, eu non digo nada, pero a min en clase, Sí. Esa que era amiga, non, dela, que lle decía que Sí. había que decilo, non? Sí. Sí. bueno, pois moitas grazas. A vos, moitas grazas por invitarme e por ver a peli e por estar un rato falando comigo, vale? Vale, pois grazas a Cando ti. que irades.